Son razas galegas pouco comúns, especies en perigo de extinción, pero as súas características singulares fainas valiosas. Es un produto diferenciado, un produto único, que sepan que é de Galicia, que ven de España e que ven de aquí, que é lo máis importante. Detrás de cada unha hai unha historia 100% nosa. As razas son unha herencia que temos nosa, dos nosos pasados, unha cultura. Por iso, desde hai anos, moitos traballan pola súa recuperación e promoción. Estábamos falando que traemos publicidade e cada vez levase menos porque a xente xa vai conocendo o que é a raza. Unha marca galega de calidade cada vez máis coñecida fora polo seu sabor, como o porco celta, un dos produtos máis demandados agora que comeza a época de cocidos e sobradamente xa coñecido en alta cociña. O famoso veteado da carne, unha grasa infiltrada, e esa carne é moi apreciada a nivel de consumo. Produtos que pouco a pouco están a supoñer unha oportunidade de negocio no sector para os máis novos. É o caso de Fernando. O típico, os abuelos que cerraron as explotacións ou que teñen as fincas e teñen, digamos, unha facilidade para arrancar, pois moita xente nova pois está volcando un pouquiño nisto. El emborcouse na actividade visitando feiras como esta. Nos anos 50 estes eventos eran un día de festa. Por iso o Concello do Valadouro quixo recuperar esa tradición e concentrar nun único sitio os nosos animais máis únicos. Aquí están representados prácticamente todos. De vacas nos faltan 3 que non hai na zona. Faltaría a freiresa, a vianesa e a limia. É o segundo ano da cita e pese a súa xuventude e o mal tempo, a animación, como ven, non faltou. Sí, dá gusto ver isto, sí. É un escaparate para a comarca, por lo menos que fomentalo un pouco, para que isto non se acabe, porque senón acabará por acabarse todo. Pero bueno, estamos contentos que ao final a mañán quedou bastante asequible, fai bastante frío, pero hai ganado, hai moita xente e eu creo que vamos a consolidar a feira. Unha cita para exhibir o noso poderío, como que demostraron estas amazonas cos seus cabalos pura raza galega. Lo que pretendemos es eso, que la gente conozca nuestra raza y que la valore. Valor, pero en cifras, o que chegaron as 5 vacas rupias galegas do rabaño de Lite, de Acruga e Deputación, que se subastaron en 1.900 euros de media. Eso pues, significa que Acruga e que a Axuda da Deputación está a facer un traballo importante na mellora da raza rubia galega. Todo un éxito para a primeira poxa que se celebra na Mariña.